Vilagarcía de Arousa está a sufrir estas semanas unha vaga de roubos en diferentes establecementos comerciais e hostaleiros. No día de onte foi un home o que entrou na tenda Servifón e roubou diferentes dispositivos tras despistar a dependenta. Pero esta noite foron varios os locais que sufriron intentos de roubo. Un deles foi Piensos Reiriz. Os ladróns romperon a fiestra e accederon ao interior da tenda. Pero esta noite chegaron, romperon o cristal e, lógicamente, fixeron un desbandallo dentro da tienda. Neste comercio, os ladróns leváronse máis de 600 euros e 2 dispositivos electrónicos. Que é o que veñen a buscar, porque sacos para traballar non fan, pero para eso sí. Noutro establecemento, na cafetería Nata, tivo lugar un intento de roubo. A dona evitou que os ladróns accedesen ao interior. Despertoume un ruido fuerte porque foi un bloque de ladrillo impactando contra a chisma, o sea que fixo un ruido de eu poñer as zapatillas de casa, bate de casa e correr. Salir para fora e encontrarme con un señor que, claro, aparentemente esperábame encontrar dous rapacitos, pero non se me ocorreu pensar que fora el. Foi despois, cando vexo que aquí non hai nadie, dixo, pues tuvo que ser el. Chamo por el, que xa iba lexos, chamo por el, e dixo, ei, tú, ven aquí. E faime, e se pirou. O sea, que tuvo que ser el. A Policía Nacional xa tomou declaración á propietaria como testemuña para que describise ao ladrón. Era un señor alto, como de 1,85, bastante alto, nin gordo nin delgado, normal, moreno, e eu xe te dixo, calculaba uns 50 anos. Un terceiro intento tivo lugar, tamén sin éxito, en Mármoles Vieira. Nesta ocasión, as cámaras da cafetería Enjoy gravaron a 2 persoas intentando acceder ao interior. Os propietarios comezan a estar preocupados. Impotencia, síntese impotencia. Indefensos porque levamos unha ola de altercaos que non é un solo, nin un, nin tres, e a solución non se ve, porque entran por unha porta e salen por outra. É o que fan no juzgado. Aínda así consideran que Vilagarcía é unha cidade segura. Hasta agora sí, é que agora mesmo xa non sei. Bueno, entendo que é puntual, entendo que é puntual, non creo que sea un problema, digamos, de fondo, pero si é puntual e alguén ten que poñer cartas no asunto, coller cartas e vamos a ver quen son esta xente e por que están facendo isto. O propio alcalde mostrou a súa preocupación pola vaga de roubos e agarda que as forzas de seguridade atopen os culpables. Sabendo, como dixemos en moitas ocasións, e así o valoran os cidadáns, que é unha cidade segura, pero non estamos libres de roubos, é o que está traballando a Policía local e nacional, man con man, para, en canto antes, saber quenes foron e poder pararlles os pés.